Pois mira, aí comecei moi novo, é dicir, eu comecei aquí a axudar no Santuario do Cristal moi novo, tería en torno a 7, 8 anos, non? E pois desde aquela, a verdad que a mí sempre me chamou moito a atención estas cousas, sobre todo o relacionado co ámbito da iglesia, sempre me gustou axudar moito, de monaguillo e tal, e pois desde pequeno, xunto cun amigo aquí no Cristal, Javi, pois xa empezamos a colaborar na igrexa e tamén pois, tuvemos sempre esa incertidume por aprender a tocar, non? Mirábamos aos que tocaban, e aquí de feito un señor de aquí de Vilanova que tocaba, José Manuel, e sempre nos chamou moito a atención, non? Entonces, a raíz de aí, pois, empezamos un pouco. Non chegábamos ás campás, de feito, recordo o primeiro día que tocamos, foi aquí no Santuario do Cristal, pois tal día como un 15 de setembro, pola tarde, non? Entonces, a persona que viña a tocar esa tarde non veu, entonces decidimos subir ao campanario. Javier colleu a campana grande, eu collín a pequena e fixemos así unha pequena mestura de un toque experimental, que foi a primeira vez que eu recordo que tocamos, non? Bueno, pois as campás aprendes un pouco por mirando, non? Sobre todo mirando e practicando, lóxicamente, é dicir, son unha serie de ritmos que hai que mentalizarse, é dicir, escoitando, creando ritmos. Eu sempre aprendín, pois eso, observando, sobre todo a José Manuel, que era o que tocaba aquí naquel momento, tamén consellos de algunha xente de Vilanova, non, xente que xa era maior e que tocaba, e, bueno, foi un pouco, fomos creando esa forma de tocar, non? É dicir, aprendendo, pero a base de repetición, é dicir, hasta chegamos a practicar na casa con potas, ou hasta estaba na escola e moitas veces nos ratos libres collía dous bolígrafos e daba golpeciños na mesa para aprender os ritmos, o sea, eu recordo eso perfectamente. E, de feito, recordo que con 13 anos ou 12 eu estaba deseando vir para aquí o sábado á tarde, que había a misa no Cristal, para poder tocar, o sea, tiña metido na cabeza tan interiorizado e tanto me gustaba, non, que aparte quedaba con Javi e tal, que pasábamos a tarde, pasábamoslo ben, logo pasábamos a tarde aquí prácticamente no santuario, e a verdade é que teño uns moi bons recordos daquela época.